As festas, pois, como as de agora, máis ou menos. Ali había unha festa que era o 24 de agosto, día de San Berta. Despois facíamolo o domingo seguinte. Pero unha festa hasta, algún día hasta o día. Tocou a orquesta hasta o día. Viñan os crisantos de Rábade, sempre había festa rachada. Que levas andando, todos xuntos, e chegabas ali, as mulleres pagaban as roscas e nos pagábamos a bebida. No pueblo éramos poucos, que é pequeno pueblo, somos 15 habitantes. Pero permite deixar a rapaza, pero viñan permitir, e deixaban a rapaza, que estaba a bailar. O mosteiro era diferente dali, se cadra había menos xente aquí que lá. Non tan se xuntaba moita xente, porque iban cenas pola noite. Iba a cenar ali, era un prado grande, e iba a cenar ali de noite, e despois baile toda a noite. A escola sí que era daquela pouco. Eu fui un pouco á escola, fui a Baílle, que é outro pueblo dos suegos. Ali había un maestro. E a filho, fui de primeiro, cando eu tiña 4 anos, me levaban unha silla para arrodillarme e sentarme. Que había que cavar, había que segar, había que mallar. Era un traballo duro. Pois as mallas, viña a máquina, facíase unha meda, un subía para a meda, despois outros abrían os bollos para meterlo á malla, e outros facendo no palleiro, sempre me tocou facer nos palleiros. Íbamos uns a axudar aos outros. A sega levaba 15 días, polo menos. Aí íbamos uns a axudar aos outros. Cada vez íbamos a 20 fouciños segar e 20 mulleres. Ali para a festa sempre se trataba de comprar que nos pagaran por segar unha cosecha, para recoller cartos para a festa.